estamos diante do enésimo capítulo desta enciclopedia da mentira, que son os investimentos no aeródromo de Rozas. En primeiro lugar, ia ser un aeródromo para usos civiles e se constatou claramente a realización de operacións con drones de carácter militar, concretamente, operacións a través dun grupo de élite, o Grosa, no que probou o drone militar Searcher, como xa constatamos e demostramos dende a Alternativa Galega de Esquerda. Despois se anunciaron 10 millóns de euros para mellorar as instalacións, torre de control, perimetraxe. Despois un investimento de 50 millóns de euros para a captación de socios comerciais, cando sabemos que, con toda probabilidade, Airbus Defence, a principal multinacional do armamento, vai a ser a empresa adxudicataria dese concurso aberto de captación de socios comerciais. E agora, en terceiro lugar, hoxe, o señor Feijóo nos anuncia un investimento de 100 millóns de euros para a creación dun polo industrial de avións non tripulados. Cando sabemos que a realidade é que en Lugo non se ten xenerado ningún só posto de traballo en torno a estes investimentos e cando é o Ministerio de Defensa quen traslada todos os seus efectivos para realizar as probas nas que certifica os drones teóricos para uso civil que logo realizan probas nas maniobras da OTAN como se está a facer de cotío. Polo tanto, enésimo capítulo das mentiras e imos registrar unha iniciativa na que preguntaremos exactamente en que consiste detalladamente ese plan de investimentos que nos, dende logo, non imos a permitir que vayan destinados ao beneficio das multinacionais do armamento.